A carreira pedestre nocturna de Noia é unha das citas deportivas con máis tradición no municipio. Este ano acada xa a súa 25ª edición cunha altísima participación, posto que conta con máis de medio milleiro de inscritos. Desenvolverase mañá a partir das 8:30 da tarde, cando tomarán a saída as categorías escolares dende Alameda, para dar paso unha hora despois á proba absoluta, consistente en dúas voltas a un circuito urbano de 4 km. Comezará sobre as 8:30 da tarde para os escolares cun percorrido por aquí pola Alameda, e logo terá a proba absoluta, será a partir das 9:30 da noite, e como ben decía o meu compañeiro Santi, pois transcorrerá polas rúas do casco histórico, que eu creo que son pois o máis bonito, o máis destacable desta carreira, que ten tan boa acollida entre a poboación de Noia, pois porque se fai moi atractiva ver os corredores pois polas nosas rúas, e ten a súa salida e a chegada na Alameda, que sempre é unha zona de moitos tránsito e que habitualmente pois os corredores están moi ben arroupados e con moita animación. O remate das carreiras terá lugar a entrega de trofeos, na que se realizará tamén unha sentida homenaxe a Hipólito Rei Polo, gran impulsor non só desta proba, senón do atletismo a nivel local. E este ano volveremos a facer unha clasificación por clubes, donde se lle facerá realmente a gran homenaxe a Hipólito Rei, e os tres trofeos para esa clasificación da carreira por equipos será en homenaxe a Hipólito Rei. Contaremos ca súa viuda, digamos, co seu fillo aquí presenciando a proba e na entrega de trofeos. Dende o concello convidan os noieses a chegarse a Alameda para animar os corredores nunha proba moi vistosa que discorre polo centro da vila. Esta é unha das probas máis esperadas pola xente, sobre todo da vila, porque discurre por calles moi emblemáticas do noso concello. Temos que agradecer a eles unha vez máis a implicación para facer o circuito e que todo sala da mellor forma posible.